En Cannes, gane quen gañe, sabes que estás competindo cos mellores do mundo ao final. Moi famoso, temos uns cantos, Lionel Richie, uns xogadores da NBA, Rubén Blades, Fonseca, Nelly Furtado, Brooke Shields, Becky G, Lil Nas, Whoopi Goldberg. Que ten que ter unha historia para que digas quero falar disto. Temos varias que están en producción agora mesmo. Unha historia en Marruecos, outra en Colombia, pero además en Galicia queremos desarrollar dúas máis. Como é vivir en Nova York? Un estímulo constante. Culturalmente hai 1000 cousas pasando todos os días. A industria é moi grande ali. E se vas pouco a pouco dando pasos, as portas vanse abrindo. É verdade que se cumpres coas cosas que tens que cumprir, as oportunidades chegan. Eu levo un tempo dicindo que un sitio que faga ben a tortilla ou pulpo de churrasco, ali ten o éxito garantizado. Os amigos que teño máis cercanos fíxenos xogando fútbol. Co New York Galicia, precisamente. O equipo de representación de Casa Galicia New York. O documental é o que máis me gusta a min. Por exemplo, Rapa das Bestas para mí era un mito da infancia que non coñecía máis que por velo na televisión e agora aprendí moitísimo. Rapa ten boa saúde porque ten xente moi implicada. Aunque Sabucedo é un pouco pequeniño, a xente desvívese por as bestas. Eso é así. É un estilo de vida para eles e bien para estes animais. En outros casos, en canto unha xeración non ten interés na tradición, desaparece e xa está. Pero aquí creo que sí, todavía van estar dando guerra. Brais, moitísimas grazas por estar hoxe aquí. Ademais que te collemos aquí un pouco de casualidade, non? Porque ti vives en Nova York e tampouco ves tanto, imagino, non? Bo, vemos todo o que podemos, porque ao final a terra tira moito, non? Así que intentamos vir sempre que podemos, sí. Levas 14 anos vivindo alá e traballando. Sí. Como é iso? Como é vivir en New York? Bueno, ao punto disto tamén quero pedir disculpas polo galego porque levo moito tempo sen practicalo. Claro, pero isto é como andar en bicicleta, non? Cando comezas, ao final vais saindo, que como dicíamos, levas 14 anos falando inglés, falando castelán, pois mira, agora estamos aquí para refrescar un poquiño ese galego que tamén está ben. Sí, de feito, teño unha anécdota co tema de falar inglés e galego, porque os primeiros anos cando estaba empezando a moverme co inglés, porque non cheguei ali falando inglés fluido, chegou un momento que se me mezclaba o galego co inglés e soltaba palabras de galego en medio da unha conversación en inglés e ao revés pasábame o mesmo tamén, sí, así que era situacións graciosas que tiña. Galeguinglis, non? Ou Algo así. está ben, ao final, claro, o cerebro non vai facendo as súas mezclas, pero é moi bonito tamén iso, non? Ujú. E que dices cando chegaches alí, cando chegaches case sen saber inglés ou polo menos non dun xeito tan fluido como agora, como foi esa chegada a unha gran cidade, non? A grande cidade por excelencia. É un salto importante, porque o mesmo que che pasa ao moverte a unha gran capital, Ujú. chegas alí, isto é como a capital do mundo, ¿no? A cidade máis multicultural do planeta. Ao principio foi complicado porque co inglés tiven que facer un esforzo, iba alí a estudiar un máster en dirección de cine, así que tiven que ir pouco a pouco adaptándome, os primeiros días nas clases todo en inglés, sudando. Claro, e que ademais estudiar, tiñas que estudar en inglés. Exactamente. Tentando entender todo, foi un proceso, pero adapteime ben e despois saíron moitas cousas moi boas e ali estamos todavía. O sea, que fuches alí a, bueno, a unha das cidades do cine, non? Todos coñecemos Nova York polo cine, que eu Ujú. cando cheguei a Nova York, a primeira vez que fun soamente 2 veces, tiña a sensación de ter estado alí. Non xa antes, porque claro, é un escenario de tantas películas Ujú. que vimos, non? Dende nenos. A ti pasouche iso cando Sí, chegaches? aínda me pasa. Aínda cando vou agora cruzando a ponte de Brooklyn ou lugares icónicos así como ese, ves unha esquina, un recuncho, algo que te recorda a algunha película, porque fixéronse tantas ali que é imposible non reconocer Ujú. algún espazo que ves na cidade. Así que sí, ao final
desde o noso punto de vista do cine, sempre dis que calquer cousa que graves ali vaise ver fantástico. E non importa se estás facendo Pino Ponte ali o que queiras, facendo unha mala cara, a imaxe vaise ver ben. Claro, unha personaxe máis, non? Case que ten tanto protagonismo a cidade como ao que está acontecendo, non? Ou como os mesmos actores. Sí, claro, é parte entre a arquitectura, a luz que ten a cidade, todo iso, forma parte da maxia que ten Nova York. E chegaches alí a estudiar. A estudiar que era exactamente? Un máster relacionado con cine, Un pero... máster en dirección cinematográfica, sí. Eran 2 anos, rematei, saíronme varias oportunidades e xa me quedei. Bueno, xa me quedai, claro, que o digo así como se fora unha cousa fácil, pero que ti agora mesmo montaches unha produtora, ali Cinexin Studios, que despois falaremos de que se chame Cinexin, que me fai moita ilusión. E tamén un estudio de grabación, que é exactamente Zen Saturn, non? Zen Saturn Studios, sí. Zen Saturn Studios é un espacio de producción de 15.000 pés cadrados. Moi grande, que en digamos. metros Non sei aínda canto. cóstame facer a conversión, pero creo que son como cerca de 2.000. Onde temos 4 espazos de producción, unha sala de cine e un espacio de eventos para cerca de 500 persoas. Claro, contas iso como se fora unha cousa fácil, é unha cousa moi difícil de facer xa no teu propio país, pero que en Nova York, en Estados Unidos, un sitio tan grande, non? Alguén que ven de Lugo parece como complicado. Como foi? Sí, foi unha oportunidade. Tiñamos outro espacio máis pequeno antes da pandemia, que estaba funcionando moi ben. A ventaxa que eu tiña é que xa traballei en todos os estudios da cidade. Sempre faltaba algo, non? Sempre había alguna cousa que se podía mellorar, algo que podríamos cambiar. Por aí viño a idea de abrir un espacio por o noso lado, coa miña muller, María Fernanda. Que traballades xuntos? Sí, exactamente. Pois ela tamén é emprendedora como a min e ten moita enerxía, moita forza, así que xuntáramos con outra xente para empuxar esta idea. Empezamos cun espacio máis pequeniño. Chegou a pandemia. Houbo que tomar decisións, estivemos pensando en cerrar, non cerramos porque vimos que realmente era un negocio que funcionaba ben. E despois da pandemia decidimos que había que ampliar, había que crecer. Entón decidimos os dous empezar outra aventura nun espacio novo. Encontramos unha oportunidade ali, porque pois todos estes espazos que estaban preparados para oficinas, coworkings, lugares así, estaban vacíos. Así que Pero hai que ser moi botado pa diante, non? Tamén porque emprender en Estados Unidos dá un pouco, dende fora dá un pouco de vertixe, non? Como de, sí, pero é un país de emprendemento. Todo o mundo que máis que menos ten algunha ou a súa empresa ou algunha idea que está sacando no lado, así estén traballando fixos en algún outro lugar, sempre a xente é moi emprendedora ali. Sí, notas moito, non? A diferencia, ese espírito emprendedor é moi coas cousas boas e malas que ten Estados Unidos, eso dende logo unha das mellores cousas que ten Estados Unidos. Sí, favorecese moito o emprendemento. É Ou moi incluso sinxelo. incluso o fracaso, non? Que parece que está mellor visto que aquí. Sí, porque eu creo que tamén as grandes figuras ali das grandes compañías, no? Elon Musk, esta xente que agora os billonarios que moven tanto, eu creo que tiveron tamén os seus momentos difíciles, Sí, no? os seus tropezos, non? Claro, exactamente. Eu creo que así como chegan moitos deles, probando, fracasando, entonces Sí, intentando de valoran, non? novo. Que tropeces, que non vaya ben e que sigas e que continúes e que probes con outra cousa. Creo que esa parte é moi positiva, non? Sí, Es que todo o exactamente. contrario. E tamén montaches Cinexin Studios, Cine que eso é a Studios. produtora, non? Sí, produtora de contenido que abrimos en 2016, se non lembro mal. Sí, creo que 2016. Bueno, o nome di Claro, Cinexin. A ver, eu tiña un Cinexin que era, bueno, de feito intentei mercar un para regalar Ajá. hai pouco.
non era exactamente Cinexin, era algo parecido e non era tan increíble como era antes, ese xoguete, non, co que bueno, que reproducía, non, Sí. como películas para nenos pequenos, é unha Ujú. pasada. Ti tiñas un de Claro, pequeno. sí, de aí viño o nome. Que podes creer que Disney non tiña o nome rexistrado. Que iso quería preguntarche, digo, como puideches chamarlle así? O sea, xa que non o tiñas Non había rexistrado. ningún problema. Aquí en Estados Unidos agora é noso o nome da marca, Mira que pero ben. Claro, non o rexistraran, igual alí o mellor chamábase de ali outro xeito. sí, a xente non sabe o que é Cinexin ali, pero aquí sí que nos chamou a atención que non estivese rexistrado cando fixemos Ujú. fai unos anos. O sexa que o do cine, non, esa paixón vén dende pequeniño. Sí, totalmente. Eu xa con 10 anos, 10, 11 anos, coa miña familia, con meus pais, cando íbamos de vacacións, Ujú. tiña a miña cámara, iba tirando fotos, iba facendo vídeo cando podía, cos meus amigos un pouco máis maior, 15, 16, levaba a miña cámara de mini DV, iba facendo vídeos de todo, víamos os vídeos despois Mm. todos xuntos, era unha cousa que gustábame moito documentar. Que bonito. Conservas algún deses Sí. vídeos? Sí. Teño, non sei, como 70, 80 cintas de mini DV que tería que convertir a DVD Pois tes un que día destos. facelo. Claro, tes que Sí. facelo. Ujú. Eu lembro que de pequena facía programas de radio que, Ujú. sí que non os teño. Tiña un magnetofón Ah, destes sí. grandes, pinchaba, poñía música e agora imos escoitar o último o último éxito de, non sei, Mecano ou o que fora. Pinchábao no tocadiscos e sí que é certo que non sei onde está iso. Ah, mira, Perdeuse, sí que me dá moita pena, non, porque é claro. moi bonito. Non Sí. pensar que de pequeno estabas grabando iso por paixón, por gusto, e Ujú. agora estás traballando diso en Nova York. É Sí. que, claro, é que é bastante impresionante a verdade, porque, ao final pensas en Nova York, pensas neses grandes estudios, e parece moi difícil entrar aí, pero ti traballaches para xente como HBO, Ujú. para Xogo de Tronos, Sí. Westworld, como consigue un entrar aí? Pois pouquiño a pouquiño tes que ir dando pasos. A min a verdade é que a industria é moi grande ali. E se vas pouco a pouco dando pasos, as portas vanse abrindo. É verdade que se cumpres coas cosas que tes que cumprir, as oportunidades chegan. Mm, Non vou falar do soño americano que é o que falan todos mm, sempre desde fora, porque xa non creo que exista da mesma maneira que se solía existir mm. no que era a idea anteriormente, pero sí que creo que todavía es un país de oportunidades e que todavía se poden facer moitas cousas ali. Se estás pendente e se traballas duro, as cousas chegan. E cal foi ese traballo que cambiou un pouco a túa traxectoria? Diría eu diría que a experiencia inmersiva de Westworld. Ujú. Sí, esa foi está todavía, declarada como la experiencia inmersiva máis importante dos últimos 40 anos, porque foi completamente rompedora comparado con lo que sabía Ujú, co que se fixo antes que eso. ujú. E en que consistía? Era basicamente levar a xente o que era o pobo da serie. Ujú, Construímos o auténtico lugar da serie, Sweetwater, ujú, con 70 actores, cada 400 páxinas de guión, 3 días, incluso os vuelos que iban alí, o nome que veías na pantalla do aeroporto decía Sweetwater, ujú. HBO, e todo iso. E cando estás, como en semellante montaxe, non? Que todo moito depende de ti, como te sintes? Que pensas? Hai un momento que queres saír correndo? No, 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 no. Eu creo a min gústame esa tensión de chegar ao plató e ter todo este monstro diante que tes que solucionar e ir encaixando as pezas e encontrar a maneira de facelo funcionar. Pero sí que é verdade que, claro, isto era un proxecto que de meses moita xente levaba traballando aí para facelo a realidade e
Trouxose o tren da serie, o auténtico, un vagón enteiro, que temos algunhas anécdotas aí tamén. Conta, conta. Bueno, es que em, en estos proyectos el ritmo es complicado. Claro. Y E o tempo, non, sí, tamén? Os tempos, pasas, o tempo é diñeiro, non, o que din. pasas o día grabando sen parar, horas e horas e horas e horas. Eu era responsable do contido. Entón, claro, gravabas 15, 16 horas e despois tiñas compromisos coa xente de HBO ou coa xente de outros medios que estaban ali, porque están todas as plataformas, está Netflix, está Amazon, queres conocer a todo o mundo, queres relacionarte con todos, entón saes pola noite tamén, e ás 8 da mañá tes que estar de novo ali traballando. Os últimos días un está destrozado. E o último día fixemos unha festa no vagón do tren e eu quedei dormido despois da primeira bebida nun dos sofás. O produtor tivo que venir a mañá a despertarme ali porque eu estaba en outro mundo xa. Claro, xa non dabas de ti, non? É como, señor, chegou a súa parada, báixese e pode ir descansar a casa, non? Ujú. Supoño que o descanso despois deses días debeu ser reparador, polo menos, non? Sí, sí, sí. Porque, claro, traballar para alguén como HBO, por exemplo, ten que ser estresante, non? De algún xeito. É estresante, pero prepárase moito por adiantado. Non Mm, é que chegas ali e hai que improvisar cousas, non, está todo moi ben mm, preparado. Estás cos mellores do mundo facendo iso, así que a non ser que haya algunha catástrofe que non mm. esperabas, normalmente non vou dicir que sinxelo, pero se vas organizado as cousas funcionan sempre. É como un traballo máis ordenado, quizáis, non? Ujú. Ou máis que non hai espazo para que as cousas fallen, precisamente. No, exactamente, sí. Aunque despois sempre Sempre hai o algo que pode fallar. sempre hai algunha cousiña aquí ou ali, pero E despois dese traballo de Westworld, veu o de Xogo de Tronos, non? Ujú, Como foi Xogo de Tronos? Que eu Westworld vin un pouquiño, pero Xogo de Tronos vina enteira. ujú, Claro, unha das series con máis éxito e máis coñecidas do mundo. sí, sí. Well, a ver, Well, non pasa nada, aquí podemos falar podemos falar galenglish, sí, non hai ningún problema. É que claro, ao final estar 24 horas vivindo sí. en Estados Unidos é normal que saia, non pasa nada. ¿Ves lo que te decía que me Don't worry, don't worry. No, claro, Westworld fue una experiencia distinta. Ajá. Eran 70 actores nun espazo creado especificamente para sentir que estabas no oeste, Ujú, que podías facer o que quixeras. Podías acabar na cárcere, alguén podía dispararche, ti podías disparar a xente, ujú. había de todo ali. Ir ao salón, beber, Porque tomar un iso whisky. acontecía no momento, non era Sí. gravado, non? No, Era no. como unha experiencia. A xente iba en autobuses, Mm, chegaban ali e vivíano desde dentro. ujú. E despois había unha serie de pistas que tenían que seguir Ah, para descubrir un premio ao final da historia. Eso foi tremendo. Pero despois, para Xogo de Tronos era distinto. Era unha colaboración coa Cruz Roxa, mm, onde se pedían doacións de sangue. ujú. Creo que as doacións ese mes creceron como un 40% en Estados Unidos, Ah, precisamente sí? por isto. Que ben. Sí, sí, foi fantástico. Entonces a xente tiña que chegar allí, Ujú. doar sangre e entón podían disfrutar da experiencia. Ujú. Vale, o sea, que era como para eso, para fomentar esa doazón, que ali non sei se ademais pagan polas doazóns de sangue, Sí, non? ujú. Que é diferente En aquí algúns lugares, que sí. nalgúns Ujú. lugares, claro. Sí, Pero sí que, claro, estaba ben para concienciar de algún xeito obtiñan ese premio que era tamén sentir que estabas dentro, non? De Xogo de Tronos, que eu nalgúns sitios de Xogo de Tronos prefiro non estar, sí, porque sí que pero sí que tiña que ser moi interesante, sobre todo para os que sí. son moi fans da serie, non? Sí, eu sempre digo que senteime no trono e sobrevivín, Sí. porque porque na serie non lle foi tan ben a ninguén. Non, a ninguén, a prácticamente ninguén, é certo. De feito, diso do sangue, non, está a boda vermella, a boda roja, non? Que era Sí, que un dos capítulos máis icónicos, non? Máis impactantes desa serie. Non sei se estaba inspirado un pouco niso ou non. estaba en certo modo sí, Mm, porque isto foi xusto despois da
penúltima temporada da primeira serie. Así que viña o punto diso. E puideches coñecer a alguén da serie, pois algúns dos directores, dos creadores, dos actores? Algúns, sí. Pero despois temos outros actores ali, porque Claro. al final non podes Claro, levar... o orzamento, o presupuesto non é que No, más que nada como porque para que sería estean imposible de controlar. Se claro. tes a Jon Snow non sei, os da vida real ali non hai quen controle a xente. Claro, no, Um, normal. que pasounos de feito algo parecido porque non tiñamos un personaxe como Jon Nieve, creo que se chamaba aquí. Sí. Jon Nieve. Pois non estaba no guión, non tiñamos a ninguén con ese personaxe. Un día apareceu Jon Nieve no espazo. O de a de verdade? Non. No. Un actor Sí, vestido de alguén vestido de Jon Nieve en medio del resto de los actores. Pero, claro, buscando en el guión coa xente de produción decimos, pero pero este non estaba aquí. este non está, non lle tocaba hoxe aquí na historia. No. Quen é esta persoa? Non sabemos, colouse na... Colouse. Sí. Sí. Que curioso. Fíxate que pensas que nestas cousas hai moitísima seguridade, e seguro que hai, pero pasa que estas cousas alguén moi fan, Tamén supoño pasan que esas dixo: cousas. "Eu quero ser Jon Snow e eu voume coar". Que Tiña curioso. espada e todo co lobo e toda... Ao fin, que fixestes con el? Dixeches: "Mira, Tíamos que invitarlo invítalo a saír. amablemente a abandonar Sí. Xogo de Tronos". Que curioso que pasen estas cousas claro, en algo que tan grande, Sí. non? E ti vías, o sea, ti viras Xogo de Tronos? Sí. A mí gustaba moito, xa vira toda a serie claro, antes disto moito máis. Claro, Volvín a ver claro. episodios de... Claro, pero quen che ia dicir a ti, non? Que ías facer algo, porque ademais tamén era porque saía algunha nova tempada ou simplemente Era ou xa xusto rematara? antes da última. Guau, claro. Chamábano Bleed for the Throne, Ujú. que era sangue Sí, sangue polo polo trono. trono, non? Claro. Mira. Sí. Que ben, e que ben tamén que servira para que a xente de algún xeito concienciara ou doara sangue, que supoño Sí, que tamén estaría unha habería boa necesidade. causa. Foi interesante que o vincularan desa maneira, sí. Claro. Eh, claro, dende fora chama moito a atención, non? O sea, facer este tipo de traballos para algo tan grande, non? Como é a HBO, tal. Que diferencia hai? Claro, supoño que moitas, non? Porque é unha industria moi diferente, a industria do cine en España Ujú. ou en Galicia, que xa é tamén máis pequena, que en Estados Unidos, non? Que son a primeira potencia. Sí. Que diferencias hai? Eu creo a primeira diferencia que digo sempre é que ali ten moi marcados as funcións e os postos da xente. Ujú, Hai unha persona estrictamente dedicada a mover cables e non vai facer outra cousa que mover cables. Non lle ujú, pidas porque non vai pasar. ujú. Hai outra persona dedicada a preparar as luces e a única función que vai facer no set. Aquí tamén hai esas funcións, pero creo que ás veces inténtase cando non chegan os presupostos, Ujú, hai xente que fai un pouquiño de todo, aquí e ali, claro. e iso é o que ao final fai que as cousas ao mellor non saian da maneira que un espera. Claro, alí supoño que, claro, os presupostos son tan grandes, non, Ujú. que todo está máis delimitado, non? Sí, e non te podes saír da liña en Ujú, ningún momento, sí, porque sí, non ujú. te deixan improvisar. E quizáis tamén pode ser máis fácil entrar na industria do cine en Estados Unidos que en España? Sí, seguramente, porque a industria é moi grande ali. Ujú, É moi grande en cidades como Nova York, Los Ángeles, en Atlanta creceu moitísimo ujú, tamén. Se che dedicas a isto, podes facer algo ali seguro. ujú. Claro, pero aínda así, montar a túa propia produtora é algo que ten que levar moito esforzo detrás. Sí, claro. Como foron eses inicios? Foron difíciles, ao principio tes que facer moitas cousas ao mellor que non che gustan tanto, Mm, proxectos con presupostos máis pequenos,
Pero bueno, se che gusta e tens as metas de chegar a outros proxectos máis grandes, tes que empezar por ali. Así que, Ujú. E dos traballos que levas feito ata o de agora, ademais dos que xa falamos de Xogo de ujú, Tronos ou Westworld, cales son os que máis te motivan? Porque sei que tamén fas publicidade, bueno, que facedes moitas cousas, non? Pero sí. cales son os que máis te motivan? O documental é o que máis me gusta a min, sí. E experiencial gustame moitísimo, o de Xogo de Tronos, eso é Ujú, fantástico, e precisamente por eso fixemos a inmersiva ujú, de Rapa das Bestas, pero o documental en xeral gustame moitísimo porque chegas a un lugar donde o mellor non coñeces a ninguén e acabas facendo lazos persoales, coñeces a xente, aprendes da cultura, aprendes moitas cousas. ujú, Sendo galego, levo moitos anos fora, pero mm, por exemplo, Rapa das Bestas para min era un mito da infancia, que ujú, non coñecía máis que por velo na televisión, ujú, e agora aprendí moitísimo desta tradición e gustoume ujú. moitísimo. Aparte das docus, non? Dos documentais, é a parte máis vocacional, non túa? Ujú. O sea, que dun xeito tes que facer, pois, publicidades, que supoño que tamén che gustará facer ou que Sí, tamén claro. teñen certo espazo o creativo, pero o Ujú. máis vocacional é o das docus, non? Sí, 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 por poder contar historias persoais. Ujú, Últimamente tamén sobre temas que me gusten a min, mm, porque ao final é o que importa, no? É poder seguir un pouco as paixóns en ese sentido ujú. e por outro lado, que o que estamos intentando é levar Galicia un pouco polo mundo, que o que estamos facendo desde que lanzamos Ardelucus fai 13 anos, e despois a Viquiña de Catoira, e agora a Rapa das Bestas, e despois vendrá algo máis que xa contaremos. Que xa contaremos aquí, non, en exclusiva? Non, sí que dá esa sensación, non, que a parte máis, vocacional está máis ligada tamén ás raíces, non, aquí, que vives a moitos kilómetros de distancia, é unha forma tamén de estar como máis preto Ujú. de aquí. Sí, totalmente. Teño un amigo ali en Nova York, que é poeta, Marcos de la Fuente, que sempre din que os escritores teñen unha débeda con Lorca, e Ujú, que por eso siguen escribindo, intentando chegar a cubrir esa débeda. mm, Eu sempre digo que a miña débeda é con Galicia, e que por eso sigo contando historias da terra, ujú, porque sí, tengo ujú. moito que devolverlle. Ujú. Pois imos falar xa da Rapa, dos fillos do Ujú. vento, que estás de feito aquí connosco en parte, porque ves de estar en Ajá. Cans, porque estivo seleccionada, non? Fillos do vento, a Rapa, que creo que un non sei se documental, o sea, era unha experiencia inmersiva, Ujú. pero que bebe dun documental, non? Que estades tamén a Sí, facer. empezou como un documental tradicional, porque queríamos facer unha longametraxe que está en proceso tamén, que terminaremos, esperamos que pronto, pero Ujú, tuvimos que retrasar un pouquiño a entrega precisamente por ir ao Festival de Cannes. ujú, E polo camiño decidimos que había que buscar outra maneira de comunicar a historia, porque era importante que a xente puidera ver o contexto do que era formar parte da comunidade de Sabucedo no monte, no curro, en estas situacións, ujú, porque seguramente precisamente por iso, polo que ou unhas das razóns pola que a xente non entende moi ben a tradición fora, ujú. así que decidimos facelo inmersivo. O que presentamos en Cannes foi proxeccións de 270 grados, con sonido ambisónico binaural, que quere decir que o son seguíache polo espacio, se Ujú. te acercabas máis a unha parte da imaxe, oías máis esa parte. E despois tiñamos o olor ali tamén. O sea, Así que que como que apelaba a todos os sentidos, prácticamente, a moitos deles. multisensorial, sí. Ajá. Pero iso é moi difícil de montar, non, tamén? Sí, ten a súa historia, porque tiñamos 11 proyectores, os aparatos de sonido, que son a tecnoloxía, un pensaría que agora está moi avanzada, pero hai cousas que todavía non chegan o que necesitábamos. Idealmente,
queríamos ter altavoces que poidéramos Ujú. de feito facer un Dolby Surround potente, pero non se podía porque non había techo no espacio, así que non podíamos molestar os veciños ali. Compartíamos un salón moi grande co resto dos participantes. Así que, bueno, encontramos esta solución con cuns cascos que facían esta función de traquear o movimento das persoas, tenían esta capacidade inmersiva que, Ujú. aunque non era exactamente perfecta la que esperábamos, funcionou moi ben. Sí, non, que ese obxectivo de sentir, non, o que ou algo parecido o que se sinte bueno, ese día, non, nesa festa como con tantos anos de tradición. Ujú. Sí, a idea era que ti puideras facer o percorrido dende que suben o monte buscando as bestas, Ujú. e despois cando as encontran empezan a acumular bestas para baixalas o castelo, e despois do castelo baixan a Sabucedo e Mm. despois vivir a experiencia do curro. Ujú. E levades moitos anos documentándoos e gravando, esta festa, non? Por que durante tantos anos? Porque é unha labor de aprendizaxe tamén. Por un lado, creo que a xente de Sabucedo está moi acostumada a ter os medios de comunicación ao Mm. redor, entón, se queres chegar a poder contar historias persoales en Ujú. profundidade, tes que tener un vínculo con eles para que de verdad se abran a hora Ujú. de falar en cámara. Eso era un dos factores. E despois tamén tes que saber moverte entre as bestas, porque senón non consigues as imaxes Claro. que temos nos agora. Ujú. Claro, certo. É unha experiencia inmersiva, é unha nova un novo xeito, non, de narrar, de contar cousas, non? Ujú. Agora, bueno, non sei, tamén quería saber como pensas como está o estado do cine, non? A día de hoxe, pero é un xeito tamén de captar, novos espectadores ou Ujú. novas, bueno, persoas que lles poda interesar escoitar unha historia. Porque estea contada doutro xeito. Sí, exactamente. Pódese ver últimamente que as salas de cine non están indo tan ben como iban fai anos, Mm. así que o cine inmersivo danos unhas ferramentas que non tiñamos antes, ¿no? Mm. Así que é unha maneira de buscar outras formas de conectar coa audiencia, de poder estimular os espectadores, Mm. de poder experimentar, ¿no?, outras formas Mm. narrativas. Mm. Ujú. E notas como que o público cada vez como que necesita máis? Quero dicir, antes con ir e que te contaran unha historia e vela en pantalla grande era algo xa case que facía os momentos case irrepetibles, non? Ujú. Porque era a primeira vez que vías esa película, ías, mercabas a túa entrada, non sei, era como un momento especial. Pero parece que xa cada vez precisamos máis, necesitamos máis estímulos. Mais, cada tempo máis corto. O sea, o Xa. que dura as películas que son máis longas agora xa son Mm. difíciles Sí. de vender, porque outra cousa que conto eu, fixemos un Snapchat Originals fai uns anos, Ujú. un programa para Snapchat. Em, claro, era un formato vertical, non era horizontal, e estaba feito para adolescentes. Mm. Tiñamos que cambiar a imaxe na pantalla cada medio segundo e había 3 imaxes ao mesmo tempo, así que era unha Mm. cousa imposible de ver. Mm. Para mí parecía imposible de ver, pero funcionaba moi ben, porque as novas xeracións están buscando un estímulo constante Mm. un impacto constante das imaxes. Claro, e crees que o cine ten que adaptarse a iso ou tratar de educar, a atención? Ou unha mezcla das 2 Eu cousas? creo que hai un espazo para todo, pero sí que sería importante, manter un pouco a esencia do que é o cine, que un pouco que fixemos nós con esta peza, porque non Mm. o ritmo é totalmente o contrario do que dixen fai un momento, Mm. son planos moi lentos, recreándonos lo que está pasando ao redor das bestas, Mm. ao redor da xente, para poder apreciar todo o que está o que hai nese ecosistema. Mm. Creo que hai mucho aí que se pode explorar todavía e que se pode conservar, pero sí que é verdade que a maneira de chamar a atención das novas xeracións Mm. é complicada todavía agora. Sí, non, claro, o sea, creo que hai que ir experimentando, non? Porque Ujú. tamén penso que
que non tampouco todo vale, porque as novas xeracións igual teñan quizáis menos capacidade de atención. Digo as novas xeracións e eu noto que teño menos capacidade de atención que o mellor con 15 anos, que é Ujú, algo que me preocupa, non? E creo que é algo xeral, non é mm, solamente das novas xeracións. É certo que nós vivimos outra cousa e outro ritmo e lembrámonos, pero penso que é un mal, bueno, sí, un mal xeral, non? sí, De ao mellor estar vendo unha película e estar á vez mirando o teléfono. Eu vin iso a xente de case 50 anos. sí, claro. Entón, creo que, bueno, que algo que é difícil, penso, atopar o equilibrio, creo que estamos un pouco nese momento, non? De ver que o que funciona, que o que non, como se pode, non? Dende a industria do cine Ujú, audiovisual, pois, crear a novos, non sei, a novos espectadores, non? ujú. Sí, claro, tamén coincide co que o acceso ás películas é moito máis amplio que nunca. Mm, Agora xa podes ver calquer cousa no teléfono, estamos constantemente enganchados sí, a hacer scroll na pantalla, sí, que é unha cousa que, claro, fai uns anos non existía, mm, eu todavía me lembro cando non existían os teléfonos móviles, e claro, claro, que facías entón? Non? claro. En que pasabas o tempo? Agora, ao mellor pasas 4 horas, no Sí, teléfono. sí, é certo que ás veces cando ves o tempo de uso, eu asústome. E Vaise a digo: "En vida, serio?". né? Sí, sí, vaiseme a vida, pero por qué? Por qué? Pero sí, é certo que, bueno, que é algo que está ben ter en conta, Ujú. pero bueno, que o que dis, que esa experiencia inmersiva non ten por que ser o sea, que non é precisamente, neste caso, un produto fácil, non? Porque é outro ritmo. Sí, pero por eso precisamente buscamos estimular outros sentidos, Claro. para que fose unha experiencia completa, Ujú, que o público pudese sentir algo diferente. mm, O son, en este caso, tiña un protagonismo moi grande, claro. incluso diría máis grande que a imaxe, Mm, porque porque cambia, dependendo onde te sitúes no espazo. ujú, Así que sí, creo que hay que aprovechar, ¿no? Que las nuevas tecnologías están ahí para bien y para mal ujú. pues los podemos utilizar para bien y buscar estas nuevas formas de comunicar. Mm. Claro, estivestes en Cannes comunicando, claro, eso é un hito, non? Na vida de alguén ir a Cannes, un festival tan importante. Sí, no, y más estamos muy orgullosos porque levar unha tradición como Rapa das Vestas que Mm, ten máis de 400 anos e poder presentalo ali por primeira vez. Claro, o Festival de Cant ten casi 80 anos tamén e mm, non houbo unha historia así como esta que foise presentada mm. ali antes, así que foi un momento moi especial. Mm. Claro. Bueno, moito acento galego en Cannes este Sí. ano, non? Que Ujú. tivemos aí a Oliver Laxe, non sei se Sí. puideches estar con el, se Coincidimos os nunha festa, coñecedes ou pero non. non chegamos a falar, no. Non, non. Pois tamén un orgullo, non, como galego terte a ti como representación ali e, bueno, a Oliver neste ano Ujú. que lle foi tan ben. A verdade é que o dos premios é curioso. Ti non és novo en premios, porque tes moitos premios detrás, non? Algúns Como premios é por aí. gañar un premio? É que eu nunca gañei ningún premio. Bueno, de pequena un accésit de escritura que me regalaron unha cámara de fotos, pero vamos, que non gañei nunca un premio. Entón, como Eh, eu cando recibín premios non creas que mo non? creín moito. Sempre digo que ao final é a opinión subxectiva de alguén, me tocoume a min moi contento, moi feliz, pero bueno, todo o mundo fai cousas moi boas. En Ujú, Cannes, gane quen gañe, sabes que estás competindo cos mellores do mundo ao mm, final. Así que sí, é unha alegría moi grande sempre ganar premios, pues, os premios Emmy, por exemplo, ujú. que gañamos un en 2023, o último, por Recipe for a Change. Em, pero sí, ao final é algo moi subxetivo e Sí. pues, nunca sabe. Fai ilusión dicir, adico yo a miña nai que me pero Sí, pouco máis. Tivemos aquí a Óscar Corral que gañou xusto un premio por unha fotografía que fixo que é unha pasada, el dicía que non era a súa foto favorita, pero nin sequera nin un pouco, o sea, claro. non que estaba máis orgulloso de outras cousas, que entende por que gañou ese Ujú. premio, pero que cree que hai ten outras moitas fotos moitísimo mellores que non tiveron Claro, é que tanto eso éxito, non? pasa ás veces, sí.
A min personalmente pásame que cando termino un proxecto non o quero ver máis. Ah, sí? Porque creo que fixen moitas cousas que podía haber feito mellor, Mm, pero, por exemplo, sí, os documentais que fixemos con anterioridade ujú, xa casi non os veo, porque xa dixen, xa estivo aí. Ardelucos gañou moitísimos premios, mm, pero fai tempo que non volvín a velo. mm. E agora sempre digo, se volvera a gravalo, como faría Claro, es moi agora? Pero perfeccionista, entón. sí, un pouco. Claro, eso pode ser bo e malo, non? Porque hai un momento no que dis cando deixo isto Cando en paz. paras, Claro, sí. cando é ese momento de parar. Eu falaba tamén cun cantante que tamén chega un momento que di: "É que se sigo non vou Ajá, parar". Entón ten que haber un momento que dis: "Ata aquí, xa está, non a quero ver máis", sí. porque senón é un bucle Claro, infinito, non? sí, tamén unha das razóns pola que levamos casi 8 anos con Rapa das Vestas, porque Claro, sigues esperando tener os mellores momentos, non, para cerrar a historia necesito isto, e non chegan, e xa, despois o mellor chegaron, pero non era exactamente tamén. como os querías, entón sigues intentando capturalos e pausa outro ano, E outra excusiña para vir aquí a Galicia tamén. e visitarnos, non? Sí, tamén. Que supoño que algo de morriña hai, non? Sí, claro, sí, tamén Claro, é unha excusa en certo modo, ter que gravar estes proxectos todo. porque ti naciches en Lugo, Sí, despois estiveches tamén en Madrid unha tempada e xa ujú, marchaches, non? sí, Pero a morriña 15. tela de aquí, de Sí, Galicia. síntome moi galego, aunque o meu galego non sexa É o mellor, perfecto, o mellor porque non galego o é o podo que se fala. practicar. Eu intento ali en Nova York, pero non me sigue no. Non, bueno, ollo, que hai unha comunidade de galegos en Sí, Nova York que eu estiven hai ajá, pouco, tamén por cousas relacionadas co traballo, e de feito coñecín a moita xente en común, estivemos a piques de coñecernos sí. nós, pero por moi pouquiño final non. E é unha comunidade galega en Nova York bastante importante e facendo cousas, pero maravillosas. Sí, Traballando moito, sí, de feito, un dos socios do proxecto, Bruno, mm, e a súa parella Kim, ujú. ten un espacio inmersivo ali que Bruno, que foi. penso que é de Porriño, Sí, preto de Vigo onde son eu, sí, que sí, sí. exactamente. Bueno, No, maravilloso Bruno, que ten un espacio inmersivo ajá, en Nova York, onde fan concertos, presentacións, ujú, eventos, que é unha pasada, digo, un de Porriño aquí cun espazo así de increíble sí, sí. en plena, vamos, grande cidade, en pleno Nova York. Ese che conto como coñecín a él, unha cousa. Como foi? A súa nai, creo que foi que vi unha noticia no Faro de Vigo, no que me fixeron unha entrevista a min. Sí. Escribiu a Bruno e díxolle: "Tes que conocer este rapaz que está facendo o mismo que a ti ali, tes que escribile". Escribiume no Instagram e despois deso encontrámonos, Así un biquiño moi forte a Bruno, que maravilloso. E ademais temos outra casualidade con Bruno, temos que invitar a Bruno aquí. Sí. Que resulta que un dos nosos, convidados anteriores do outro capítulo, Javier Otero, Ujú. estivo unha tempada vivindo en Nova Ah, York, sí. pois parece ser que o caseiro de Bruno foi o que levou a Javier a Nova York, e non teñen nada que ver. Pero Sí, sí, sí. e outro día, por casualidades da vida, dixo: "Ah, o outro convidado do podcast coñezo eu". Digo: "Pero non pode pero de Nova York". Digo: "Pero isto que é?", non? É moi curioso Sí. que pasan estas cousas, non? En Nova York pasan moitísimo. Moitas Teño que dicirche que casualidades. sí, de repente encontras conexións ali con xente que non esperabas, sí, pasa todos os días. Claro, porque como é vivir en Nova York? Quero dicir, Es que parece unha cidade moi grande, pero despois este tipo de coincidencias, veñen sí, pasando que son como de pueblo, no día a como día, de aquí, sí, ¿no? parece que E ti de quen ves sendo? Pois eu son de non, pois pasa en Nova York, é certo, porque sí, eu teño varios amigos que están vivindo ali e sempre hai conexións entre eles. Ao ujú, final, non sei, é moi curioso. sí, É unha sí, cidade que non sei se dura no día a día. é moi dura. Sí, non? É Sí, que hai iso que ten pinta. recoñecelo, sí. Mm, Por eso tamén intentamos vir aquí, cando podemos, e descansar un pouquiño, e disfrutar da familia, mm. da gastronomía. Ui, comer, é que, a ver, comer alí pódese comer ben, pero é máis difícil, tes que propoñértelo, non Máis é difícil e moito máis caro tamén. é máis caro, sí, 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 sí é certo, Porque, sí, para comer ben 2 persoas ali tes que gastar. Que comida botas máis en falta de aquí de Galicia? Uf,
O churrasco e o pulpo. O churrasco o pulpo, moi ben. Sí. Sí, é máis difícil de atopar por ali churrasco e pulpo. Sí, no, o pulpo non existe. Fano a parrilla, ao Sí, mellor, algo así, pero non é o igual mesmo. hai que ir montar pulpo á feira, non? Ou Pois unha non sería experiencia mala idea. inmersiva de Eu levo polvo un á tempo feira. dicindo que un sitio que faga ben a tortilla ou pulpo de churrasco, ali ten o éxito garantizado. Pois, ollo, non non é mala cousa. E como é un día a día en Nova York? É unha cidade que non para. Entón, eu sempre levántome moi temprano, 6 da Tipo mañá, 6. algo así. Intento facer algo de exercicio e despois xa vou aos estudios a traballar, dende alí facemos todo, pero pode haber días que temos 3, 4 producións ao mesmo tempo no espacio, é unha loucura eso, non se pode parar aí un segundo e non tes tempo para nada máis, ou hai días que o mellor hai unha produción e podemos facer outras cousas, avanzar cos documentais, estas cousas, ou ao mellor temos que ir a facer un rodaxe fora da cidade. Pero despois é un estímulo constante, culturalmente hai Mm, 1000 cousas pasando todos os días, mm. alí además formando parte do sindicato de produtores, da Academia da Televisión e demais, sempre nos invitan para eventos que teñen, e alí os americanos non perden o tempo con iso, chegas alí, estás media hora, vas para casa con 50 tarxetas distintas de xente que acercouse e dixo son fulanito, fago isto, que tal, moi ben, que fas ti, ok, goodbye. Así, como que Sí, hai moita relación, laboral, non? Como o aproveitando todas as posibilidades para poder xerar sempre, negocio. sempre. Sempre que hai reunións sociais de calquer tipo, chegan coa tarxeta, hola, como estás, que fas, isto, ok, moi ben. Bueno, pues, e para facer relacións persoais é fácil. Non é tan fácil. Eu podoche dicir que os amigos que teño máis cercanos, fíxenos, xogando fútbol. Xogando fútbol, xogas Sí, o fútbol alí. sí, co New York Galicia, precisamente. New York Galicia, que é un equipo de fútbol. O equipo de representación de Casa Galicia New York. Anda, Ujú. pero e como iso? Como chegaches Cando a ese cheguei necesitaban xogadores, eu xogaba, entrei no equipo, de feito acabo de retirarme do equipo, pero como estiven de capitán moitos anos e xa no con 42, correr con nenos de 20 non. non, xa xa fogas, xa tes que estar de adestrador, o mellor, Sí, o mellor. o non? Oh, pero que chulo eso tamén, que divertido. E contra quen xoga New York Galicia? Pois Contra tes equipos de todas as partes do mundo. De ah, feito, sí? tes equipo de polacos, equipo de irlandeses, equipo de franceses, arxentinos, nixerianos, de todos lados. O corpo de policía ten un equipo de fútbol tamén, e xogas Pois, pero se contra ten eles. conta, claro, xogar contra a policía igual Hai que non ter é cuidado. claro, igual aí é mellor que non facer moita falta, non? Sí. Moito penalti. Que curioso iso, non? Mira, o deporte ao final unindo e claro, e fixeches amigos alí, pero que son galegos todos? Algúns son descendentes de galegos, Ah, primeira, segunda xeración, e claro. despois tes moitos latinos, chilenos, arxentinos que ten un avó ou unha tía ou o pai que viña de Galicia, teñen algún tipo de vínculo coa rexión. Que curioso, o meu irmán vive en Estados Unidos no estado de Tennessee, nunha vila Ujú. pequena, e ás veces é árbitro de fútbol. É como que o fútbol é algo, non, que está un pouco Unha nas maneira, veas. sí, unha maneira de conectar con outra xente moi boa ali. Sí, sí, e de facer exercicio ali. Bueno, que ali agora mesmo o fútbol está tendo un poquinho máis de pulo, non? Sí, claro, pues acércase un mundial que se vai celebrar ali, así que están Claro. aproveitando, empurrando con todo. Igual agora xa non porque te retiraches, pero igual fichábante. Está un pouco lonxe de eso, Home, pero montaches unha produtora en Nova York, eu penso que podes ser seleccionado para para xogar con Illor o Galicia xa fútbol. me chegou, así que Que curioso, pois mira, está iso moi ben. Pois igual un documental de fútbol en Estados Unidos. tamén pode ser. Habría que buscarlle a historia, pero sí, podería ser. Porque que ten que ter unha historia para que digas: "Quero falar disto". Am,
Pois mira, por exemplo, falando de Rapa das Vestas, em, unha cousa que aprendimos alí, que é moi importante, porque sempre que empezamos un proxecto novo, buscamos a maneira de venderllo aos americanos. Ujú. Porque si funciona alí, despois funciona casi no resto do mundo. Entonces, sempre buscamos unhas cuestións universais que podamos extrapolar dende unha historia pequeniña como pode ser esta, unha tradición aquí nunha esquina de Galicia, Mm. que se poda extrapolar ou que se poda facer eh, ou vender como unha idea xeral Mm. no resto do mundo. Como que apele a algo universal, non? Sí, Que sí, neste caso podría ser a tradición contra a modernidade, ¿no? Que é o que pasa Ujú, un poquinho en Sabucedo aí, con a situación que teñen e todo ujú, iso. Pero sí, buscamos 3, 4 cuestións universais que poden ser que teñan moito peso para poder explicar o que é a historia. ujú. E despois, tamén é importante ter como, protagonistas que enganchen de algún xeito ou que sexan capaces de transmitir o que lles pasa ou o que está pasando. Sí, é moi importante porque a xente ten que conectar de alguna maneira co que ven na pantalla. E Mm, se hai un personaxe que non é capaz de transmitir, é moi difícil que a xente poida conectar desa maneira. Por exemplo, no que mostramos en Canadá, en Hot Dogs, que levamos 20 minutos do que vai ser o longametraxe documental, así? em, temos un momento moi emotivo entre un pai e unha filla, cando a filla vai a loitar por primeira vez en Sabucedo. A xente na sala, aínda que non entendían o que estaban falando, estaba chorando por ese momento, Mm, porque vían a nai preocupada, o pai dándolle un beso á filla despois de que saltou, todas estas cousas. Entón, transmitir esa emoción, esos sentimentos é o que axuda despois a que a xente poda conectar ujú, coa historia sin importar onde a ujú. proxectes. E como ir do local ao universal. Exactamente. Que, ao final, claro, unha relación entre un padre e unha filla é algo que en todas as culturas existe dun xeito ou doutro, pero hai certas cousas que son, bueno, que ese vínculo é común, non? Claro. Que bonito tamén falar de todos con algo que parece lonxano, non? Pero pasa moitas veces, cando ves unha película, non sei, xaponesa, coreana, non? Ujú. E estás empatizando, entendes, ao final sí que é porque hai certas cousas que nos unen, non? Hai certas verdades universales, Mm. certas cousas que ao final como seres humanos compartimos, ¿no? Entón é unha maneira de tocar en esos momentos clave, esas cousiñas que nos fan a todos recordar, ¿no? Cal Ujú, é a esencia do ser humano aí e poder ujú. transmitila en outros sitios. O sea, que eso que ten que ter unha historia para que sexa digna de ser contada por ti, ¿no? Quero dicir, Sí, porque hai veces que hai outros documentales que son máis curiosos, non? De curiosidades, de cousas que tamén sí, está moi ben, non? sí. Pero entendo que para ti é outra visión. Sí, sempre tentamos buscar esas conexións persoais. Ujú. E cando decides comezar un documental, que pasos hai que seguir? Sempre, da maneira que nos empezamos indo onde sexa, Mm, facernos unha idea do que queremos contar, se é unha tradición, hai que vela, non? En primeira persoa, gasta uns días ali, intenta entender que está pasando, mézclate coa xente, entender iso. E despois, a hora de intentar de verdad ter un recorrido coa historia, sempre tratamos de poñer un videíño ujú, duns 3 4 minutos para poder empezar a ver a reacción de distribuidores, canales ujú, de televisión, este tipo de plataformas así, ujú. para ver si de verdad hai unha atracción, hai algo aí que les pueda interesar, para empezar a desarrollar. Claro. Cando vemos que pode haber algún tipo de interés aí, cando nos metemos de cheo na produción, empezamos a planificar xa días, semanas, meses de poder ir á localización e poder empezar a gravar e empezar a buscar esas historias que podan facer a conexión coa audiencia. Ujú. Agora estás con outra tamén que está aí cocéndose, non sei se se pode falar. Temos un par,
Temos varias que están en producción agora mesmo, unha historia en Marruecos, outra en Colombia, pero además en Galicia queremos desarrollar dúas máis, unha sobre surf, unhas das olas máis grandes do mundo, de Ajá. feito, e outra cunha deportista de élite lucense Ujú, que aínda temos que cerrar, pero oxalá pronto podamos ujú. anunciar e empezar a traballar na historia. Ujú. Bueno, porque Igual. ademais traballas coa túa parella, que eso é unha cousa que ten a súa amiga, non? Que cando, o sea, que é algo moi bonito realmente cando funciona. É bonito cando funciona así. Eu sei un pouco diso tamén, tamén podería falarte falarche longo tendido, pero sí que é certo que tamén é algo bonito de compartir, sobre todo cando é Sí, un traballo tan vocacional, non? Tamén. sí, claro, porque ao final o teu maior apoio telo na casa, ¿no? Mm, Que tamén é verdade que moitas veces é difícil desconectar, porque levas o certo. traballo a casa e sigues Mm, hasta quedar dormido falando do mesmo, sí, pero pode ser un pouco enfermizo, sí, é ujú. certo. Sí, pero nos intentamos ter un equilibrio, encontrar momentos para desconectar, Ujú. poder refrescar a mente un pouco, e Claro, facer senón outras cousas, porque senón Ujú, claro. Pero facedes eso, traballos publicitarios e traballeches para xente moi grande, non? ujú. Quen foi pois, o traballo así como máis curioso para alguén moi famoso que fixeches? Moi famoso, temos uns cantos, Claro. Lionel Richie, algúns xogadores da NBA, Rubén Blades, moitos artistas da música, Fonseca, Shakira pareceume ver? Non, no inventeime. Non, Shakira Shakira, non, Beyoncé, non. Nelly Nelly Furtado, Furtado? ¿quién más? E e e Brooke algún Shields, ai, Becky Brooke Shields. G, Becky G, é certo, era Becky Lil G. Nas. E así algún, cotilleo, algo que me contes deles? Bueno, Quero podemos dicir, che porque ás contar. veces parece máis difícil traballar para grandes estrelas, pero outras veces non. Eu, por Mm, exemplo, non ten nada que ver, pero hai moito tempo, facía premiers de cine, sí, reportaxes de premiers de cine. E moitas veces, cando viña unha grande estrela, pois tipo Tom Cruise, ajá, veu un Nicolau Coster-Waldau, ou algo así que se chama, ajá, un de Xogo de Tronos, sí. que era impresionante, rubio, grande, alto, eh, pero moi riquiños. O sea, os máis grandes era cos que era máis fácil, máis sinxelo traballar. Ás Claro. veces estaba xente, non, que traballaba para eles intentando tal, pero despois ao mellor viña algún actor que non coñecía a ninguén, que viña como con máis tontería Sí, da que tiñan os máis grandes, non? claro, Que, por exemplo, con Tom Cruise tamén era produtor da película, así que supoño que lle interesaba, non? Quedar ben coa prensa, pero chamoume a atención porque, falaba con todos nós, diante e detrás de cámara, claro. ía Ujú. saudar a toda a xente, parecían os máis normais, claro, estaban de cara a fora, non, que ao final tamén era de cara á prensa, Claro. pero sí que me chamaba a atención. Sí, hai un pouco de todo, porque, por exemplo, Nelly Furtado foi encantadora. Cando viño, Mm, fantástica. mm, Quen che podo dicir? Whoopi Goldberg, a mesma ujú. cousa, sí. Pero despois tes outros personaxes Que por xa ali son que un pouco máis excéntricos o mellor, sí. non? Sí, bueno, nótase cando alguén, pois, xente como Whoopi Goldberg, Brooke Shields, que levan toda a vida Ujú. traballando, non, en diferentes proxectos que saben, non, ao que Saben están, manexar non? esas Claro. situacións, Sí, saben tratar a xente, sí. claro. Mm. Despois hai outros que, claro, me imagino que Lionel Richie, fantástico tamén, ujú, sí. Levounos, imitounos despois alí a tomar algo con el, todo, pero mm. sí que é verdade que tes algúns que non saben levar o éxito tan ben Claro, como bueno, é que sí, é certo, hai certos éxitos, non? Tamén a xente cando ten un éxito como moi temprano, Ujú, e un éxito tan abrumador, digo, supoño que ten que ser difícil de levar, sí. non? E controlar ese ego tan grande. Sí, especialmente alí que rapidamente estás nas nubes, e crees que eres o dono do mundo. Xa, certo, certo. Pero bueno, supoño que hai que ter un pouco de man esquerda, non? Tamén Ujú, para este sí. tipo de E cousas. despois tes personaxes. Non é que traten mal a xente ou algo así, pero Lil Nas, por exemplo, el chegou aos estudios ali, viña para facer unhas fotos, e e chegou cun perro de peluche. Era o seu perro, el iba acariciando o perro allí, un can, perdón. Sí, bueno, o seu can.
Chegou co can Ou ali, dog, para acariciou el era un dog. un dog. Iba acariciando, deixouno na mesa, fixo as fotos, colleu o perro, outra vez e xa está. E E marchou. marchou. Así foi. Pero como se fora unha cousa totalmente normal, non? Sí. Claro, bueno. Sí que, bueno, debe ser difícil xestionar según que cousas. Eu entendo que ese es moi novo, pasa así, no, entendo que se te poda ir un pouquiño a cabeza, sobre todo se non estás ben rodeado, que iso Sí, supoño que tamén debe ser importante. claro. Mm, Sí, de feito conocemos casos ali de xente que porque a verdade é que en Estados Unidos hai moitos problemas de saúde mm. mental, e si, estamos facendo outro documental precisamente con unha muller que iba a ser a nova Julia Roberts, Ajá, por decir algo, sí. e perdeu a cabeza. Veis, sí, foi unha historia Ostras. así bastante Ujú, dura. mm. Pero agora está recuperando a súa vida. Estamos intentando contar como Ah, está mira. facendo para sí. Qué interesante iso, sí, porque ao final tamén é, o sea, é superación persoal e non debe ser fácil, claro. No, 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 porque además, se sigues vivindo alí, é difícil poder desconectar e intentar, recuperarte de algo así. Claro, claro. É que tantas cousas, a verdade é que o xénero documental, eu tamén, a min gustame moito tamén ver documentais. Cales son os documentais que máis te marcaron a ti como espectador? Mm, hai moitos, pero podería dicirche 2 ou 3. Hai unho que se chama Honeyland. Ajá, Estivo nos pues mira. Óscar fai 3 ou 4 anos, sí. Fantástico, porque ten unha personaxe que é moi parecido ao que temos nós, na historia que estamos grabando en Marruecos. Ujú. Quizáis eso, o xénero documental é como a forma como de contar as cousas como con menos artificio, non? Sí, Como máis pegado á realidade. sí, totalmente. Ao final, son historias reais. Mm, É a realidade e ti contas o que estás vendo aí. mm. Por eso a ficción gústame tamén, pero creo que hai un factor máis, un componente que vai máis aló no documental, porque, fas esa conexión as persoas reales. Ujú, claro. Tamén outro tipo de público, non? Ten un público máis reducido. Sí, pero creo que tamén está crecendo agora, Sí. porque as plataformas están empuxando un Mm, pouquiño, este tipo de contido, e tamén está mellorando moito o que se está facendo, non? Esta idea que había antes de que o documental era algo que estaba mal grabado, así coa cámara movéndose, mm, eso xa non é a norma xeral, xa mm, hai contido de moi boa calidade. E se están explorando outras maneiras de contar, documental, que mm. incluso acércanse moito á ficción sin chegar a ser, ficción. De feito, series documentais agora hai, non? Porque antes era menos habitual e Sí, agora, se vai ver como por capítulos. ujú, Que ás veces sí que é certo que te quedabas con ganas de dicir: "Ei, quero un pouquiño máis, quero saber máis disto", non? claro, sí. Por exemplo, este ano, agora que recordo o outro nome, Gaucho, Gaucho, foi Ujú, unha película documental que parece como se estivese ficcionada, pero non é ficción. ujú, Blanco e negro, é unha maravilla. ujú. Recordoume un pouquiño a Rapa, porque tamén era a historia dos gauchos en Argentina. Ujú. E notas que agora, claro, co derrapa, non? Porque sí que estás saindo en moitos medios, non? Como que se está Ujú. creando moita expectación. Crees que iso, que mudou un pouco, que hai máis interese por este tipo de historias? Sí, eu creo que cada vez hai máis, porque estanse perdendo. Ao final, as tradicións deste tipo, o mundo rural europeo en xeral está sufrindo un pouco, non? Mm, As grandes cidades absorben toda a actividade. mm, De verdade que, ao final este tipo de tradicións, perden o seu espazo, por as razóns que sean, mm. e documentalas eu creo que sí é importante porque polo menos quedan, reflexadas de algunha maneira, para que futuras xeracións podan, Mm. experimentala. Sí, bueno, por un xeito para que non se perda, porque supoño, bueno, a rapa a verdade é que penso que en particular, o sea, sí que ten moitos seguidores, non? E Ujú. moita xente que está moi implicada nesa festa. Pero sí que hai outras que é certo que senón sí que se perden, é unha pena. Sí, Rapa ten boa saúde porque ten xente moi implicada, Ujú. aunque Sabucedo é un pouco Sí. pequeniño,
A xente desvívese por as Mm, bestas, eso é mm, así. É un estilo de vida para eles e bien para estes animais. mm, En outros casos, en canto unha xeración non ten interés na tradición, desaparece e xa está. mm, Pero aquí creo que sí, todavía van estar dando guerra. ujú. E se pensas nun futuro, cal sería o teu soño? Con respecto a... Con respecto, bueno, o laboral, non? O Ah, a túa carreira. Bueno, ou o que sexa. am, hmm, buena pregunta. Ou bueno, Eh, ou hai xente que o mellor non Te voy a tes decir, grandes abrir soños, una non? Pero churrasquería en Nueva York. Veña, somos socios. Sí, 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 ¿no? sí, sí. No, imagínate. Eu creo que idealmente en un futuro poder abrir algo parecido ao que temos en Nova York, en España, e poder seguir contando este tipo de historias, Mm, as tradicións galegas, que hai moitas todavía que temos que mm, contar, e poder seguir facendo documentais, tal vez con un pouquiño máis de apoio, ujú, porque timos que empurrar moi moi forte por o noso lado, mm, creo que con eso eu sería feliz. mm. É curioso que alguén que se dedica ao cine, non, e que está traballando en Nova York, en Estados Unidos, non, que parece como algo inalcanzable, o soño sea voltar e facelo dende aquí. Sí, porque cando coñeces o que é a vida ali e a sociedade, non é o mesmo que aquí. Non teñen os Mm, mesmos valores con respecto á familia. É un país un pouquiño, agora está en un momento un pouquiño mm. complicado. Sempre se bota de menos a terra. Al final, en España, en Galicia, vívese moi ben. Así Ujú. que... E tes a sensación de dicir: "Non son profeta na miña terra". Quero dicir, marchei fora, vaime moi ben, é máis difícil voltar e que tamén me vaia ben. Am, pode ser que houbese un momento así medio que non sabes onde estás, ¿no? Como en terra de nada de ninguén. Ujú, Pero no, agora creo que xa coas cousas que fixemos empezan a prestar un pouquiño de atención por aquí ujú, para o que podamos facer despois tamén. Así que ujú. sí, agradecidos por eso. Home, agradecidos e ben merecido, Brais, a verdade, porque sí, porque todo o que estades a facer, a conseguir, é moi importante, é moi bonito, e conseguir triunfar dun xeito, non, noutro país con un tipo de traballos máis, bueno, pois máis comerciales, máis así, e poder ter enerxías, folgos, bueno, e o corazón, digamos, que quere contar o que está pasando aquí para que non se perda, a verdade é que é para, como galega, para darche as grazas por iso e por estar aquí connosco hoxe. Moitísimas grazas, de verdade, porque sei que tes pouco tempo, que queres No, desfrutar do que porque en nuns días marchas, non? sí, o domingo xa O estamos domingo de nada, camino. en 3 días marchas. Ujú. Pois estar aquí, estanaquiño connosco, moitísimas No, moitísimas gracias por grazas. invitarnos.